O Rotogal Boiro volve xogar na Cachada esta fin de semana. Os boirenses reciben ao Club de Voleibol Vigo tras a súa última vitoria e co obxectivo de seguir sumando para manterse nos postos altos da clasificación. A Superliga 2 de voleibol afronta unha nova xornada esta fin de semana e o Rotogal Boiro ten por diante un duelo decisivo como anfitrións. Este sábado 14 de marzo o conxunto boirense recibirá o Vigo co obxectivo de seguir escalando postos na clasificación. O partido disputarase ás 7 da tarde no pabillón da Cachada, nun ambiente que previsiblemente reunirá dúas aficións entregadas, e é que ambos equipos chegan coas expectativas altas tras gañar os seus anteriores encontros. O Rotogal Boiro chega a cita despois de impoñerse por 1-3 ao Club de Voleibol Gupane Guía nun partido sólido no que os boirenses demostraron carácter e eficacia nos momentos decisivos. Este triunfo permitiulles anclarse na cuarta posición da táboa con 37 puntos, mantendo vivas as súas opcións de seguir escalando na clasificación nas últimas xornadas da competición. Pola súa banda, o Club de Voleibol de Vigo tamén chega nun gran momento de forma tras vencer con claridade por 3-0 a Universidade de Valladolid, nun encontro no que dominaron con autoridade de principio a fin. O Rotogal Boiro tentará facer valer o factor cancha e o apoio da súa afección para sumar unha nova vitoria e levar un triunfo que podería ter peso na recta final da Superliga.